A ausencia debido a reunión mantida hoxe no Arzobispado e a súa comunicación de executar o aval da garantía do cumprimento do convenio suscrito en data de xuño de 2002. Votamos primeiro a ausencia, votos a favor de ausencia. Punto 2. Proposta de alcaldía dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa relativa á revisión do oficio de convenio humanístico asinado o 10 de xuño de 2002 e aprobado polo Pleno da Corporación a sesión do 30 de maio de 2002. Dictamos favorable. Pois no día de hoxe mantive xunto coa Conselleira de Servicios Sociais en Madrid unha reunión no Arzobispado por parte da Alcaldía do Concello douse traslado dos informes técnicos e xurídicos sobre o convenio suscrito no ano 2002. Explicouse que atendendo a ditos informes o contido do convenio é de imposible cumprimento e que según o informe xurídico procede iniciar o procedimento de revisión do oficio do citado convenio. Pero igualmente procede indemnizarnos na suma de 27.601,74 euros en concepto de saldo resultante da liquidación do convenio. A alcaldesa recordou que o Concello suscribiu un convenio en xuño de 2001 polo que o Arzobispado cedía a favor do Concello a superficie de 3.740 metros cuadrados destinada a equipamento deportivo, a cambio da recalificación da parte sobrante da súa parcela en Soares. En decembro de 2001 aprobouse a recalificación da superficie dos 3.649 metros cuadrados en Soares a favor do Arzobispado. Non conforme coa superficie recalificada, en data de xuño de 2002 asinouse un novo convenio, pero en todo caso xa estaban recalificados os 3.649 metros cuadrados. A alcaldesa, en aras de alcanzar algún tipo de acordo, propuso asinar un novo convenio de contido posible, previos aos informes preceptivos, pero que suporía acordar entre ambas partes co imposible cumprimento do suscrito no 2002. Por parte do Arzobispado, manifesta que queren unha solución inmediata, que non queren esperar máis, que non poden esperar o pesón nin a tramitación da modificación puntual da normativa urbanística no novo convenio. A alcaldesa contesta que é imposible o cumprimento inmediato dun novo convenio pola tramitación exixida e que a segregación, según o informe técnico, require a aprobación previa do planeamento de desenvolvemento. O Arzobispado manifestan que os 153.000 euros son a garantía do cumprimento do convenio e se non se cumpren, executan o aval. Ademais, indican que o Concello terá que pagar o prezo do terreo ocupado polo Polideportivo ou compensar de outro xeito con relación a dito terreo. Reiteran que teñen que executar o aval antes do seu vencemento e que lle dera traslado a oposición que si procederían á execución do aval. Polo que propoñen que se aprobe o inicio de revisión do oficio do convenio asinado o 10 de xuño de 2002 e aprobado polo Pleno da Corporación en sesión de 30 de maio de 2002 conforme os informes técnicos que constan na proposta e o no expediente. Bueno, como quedamos por la mañana que vamos a apoyar a proposta, ainda que non pensamos exactamente o mismo que pensábamos o outro día, pero o que quero é que se usted fría a Santiago e lle dixo que íbamos a facer isto, pois igual se ejecutar na barca por la mañana, Non lle dixen que iba a celebrar o pleno, dixen que iban a falar coa oposición e logo a la tarde tamén unha decisión máis. porque se Non, o que lle dixen é que iban a falar... están nese plan e que os vertimos, entón xa O que lle dixen é que iba a falar coa oposición e que adoptaríamos a decisión correspondente, non lle expliquen os trámites que nós íbamos a seguir. Nós vamos a votar favorablemente porque según se nos por la mañana non nos deixan outra alternativa. Ainda, insisto, me sorprende muitísimo a actitude do Episcopado porque non nunca fui esa actitude do Episcopado. Sorprende muitísimo, pero vamos a votar a favor, pero seguimos pensando exactamente o mismo que outro día. Insisto, temos que resolverlo en minutos o que estuvo un ano aí pendiente. Eu creo que xa isto debíamos haber tratado cando usted dijo que xa o ano pasado hubo problemas para renovar o aval este vecino que casi nos amenazaron que iba a ejecutar. Este tema había que terlo resolto antes, non esperar a que non nos quedaran tan pouco tempo. Como dicen por la mañana, o que pasou ano pasado é primeiro permitir un ano con a referencia hacia a miña persoa porque daba pouco tempo na alcaldía e por outra banda porque se solicitou se tomou a providencia requirindo ao técnico a oficina técnica para emitir o informe correspondente á segregación e a modificación
normativa, se era viable, e os plazos de execución. Pero sí que prácticamente xa non se advertiron que iban a ejecutar o aval. Xa no pasado dicía que se non se Por cumplía. eso digo, por eso digo. Sí, bueno, nós tamén vamos a votar a favor, cambiando o voto que emitimos no pleno no venres, porque, bueno, sentimos obrigados a ello, porque é a forma que entendemos na que se defenden os intereses do Concello. De todas formas, vostede o que fixo hoxe foi o que nos pedíamos o venres, non? Deixar na mesa e que se falara con o arzobispado e ver se había posibilidades de chegar a algún tipo de acordo que, por lo que se ve, pois non se pode. Entón, bueno, en aquel momento, pois, hubo que votar que non, porque era a única alternativa que tiñamos, por iso hoxe temos que mudar a intención do noso voto. Resulta de todos os xeitos extremos que a iglesia que sea moi rocosa e que teña unhas negociacións moi complexas e difíciles, toma esta decisión porque non acabamos de entender cal é a ventaxa que poden obter actuando deste xeito. Non creo que teña ninguna, ao contrario, penso que non é para nada favorable, sobre todo na relación institucional co Concello de Cee. Pero, bueno, como vamos obligados, pois, evidentemente, vamos a apoiar a proposta da Galicia. Ben, primeiro para empezar, pois se xe interese no catastro, esa parcela aparece tamén como que a parcela onde está o pabellón, o colexo, a Casa da Cultura e todo xunto, digo, por se hai algún interese, se vale para algo advertir disso, non? Dentro do Bloque Nacionalista Galego insistimos unha vez máis que tratar estes temas tan complicados, tan peliagudos incluso, non, deste xeito, é un erro e creemos tamén que necesitamos tratalos con máis tempo para poder traballar neles aseitadamente e incluso tamén, porque non, para poder responder con máis contundencia, non? Isto leva-nos tamén a pensar ao punto que seguimos, a verdade que sin entender por que obran desta maneira, por que a Igrexa se empeña neste caso en facer as cousas desta maneira, por que esperou 18 anos a Igrexa para tomar esta decisión, non? Incluso por que dá esa tregua, xa o transmití na reunión da mañá, por que dá esa tregua, digamos así, de un ano, non? Para que se podan pedir informes, para que se podan traballar desa maneira, non? E querendo, evidentemente, levar a cabo a execución do aval, puideron executar cando lle deu a gana, non? Para nós é unha lástima que nesas negociacións, nesas charlas que puido ter vostede nesas reunións, non houvese a representación da corporación, non? Incluso na reunión da mañá, que non fose ao revés, non? Que estivésemos presentes todos os grupos e que tamén estiveran evidentemente a parte interesada, que é a parte do arzobispado. Vamos a ir daqui, digo yo así claramente, vamos a ir daqui hoxe ca sensación de que falta algo aquí en todo este embrollo, de que hai un fío que queda libre, un fío que non foi atado, algo que en calquer momento podemos saber e non sei por que parte, pero que pode dar pistas de por que chegamos a este punto desta maneira, non? Para nós, xa digo, non é a mellor maneira de chegar e é cada menos sorprendente, non? Esta maneira así tan abrupta, non, da Igrexa de obrar, deixanos, máis noso punto de vista, entre a espada e a parede, non? E obriganos, evidentemente, a protexernos dese ataque, non? Nos considerando, evidentemente, como un ataque. E hai que poñer as cartas arriba da mesa, non? A Igrexa nunca se caracterizou por ter comportamentos, digamos, éticos, non? En certas maneiras, non? Se caracterizouse precisamente por o contrario, non? Por moitas veces apropiarse do gallego co beneplácito dos gobernos democráticos, non? Hai un titular do País de agosto do 19 que
e di la Iglesia inscribe máis de 30.000 bienes en 2 décadas, de 1998 a 2018. Isto durante a democracia, falemos xa dos tempos de Franco, que no ano 1946 aprobábase unha norma polo que a Iglesia podería registrar e pudo registrar ben sin acreditar ninguna propiedade. Dito isto, obrigaba a votar a favor, faltaría máis, para defender os intereses do povo, para defender os intereses de todos e de todas, os ceenses e das ceenses, non? E ademais, para defender con contundencia, e así espero, non? Que o goberno tamén defenda con toda a contundencia que poda este tema, non? E ademais instámolos de verdad a que averigüe de ser posible, todo se ha dito, de cando son eses terreos, de cando son propiedades eses terreos cos que a Iglesia agora está especulando. Non vai a ser que estean metidos no que acabo de nomear. Igual non cambia moito a realidade legal e xurídica, pero sí pode cambiar a legalidade ética, falando así, non? Convidamos tamén ao goberno a repensar, a reformular calquer trato ou relación que se pode ter ca Igrexa, non? A Igrexa estamos, digamos, que maltratando un acto de chulería e nós queremos que debemos responder a eso pois de unha maneira, como dixen antes, contundente, non? Que se lle faga cumprir todas e cada unha das normas que existan e todas e cada unha das ordenanzas que existan neste Concello. Falo, por exemplo, da Rectoral de Toba, que está nun estado pois que é calquer estado menos de salubridade, non? Entón, pois, se eles se ponen neste plan, evidentemente, eu creo que o Concello debe de atacar na mesma liña, non? Propoñamos tamén, que tamén se é posible, evidentemente, que se faga un inventario de bens da Igrexa no Concello de Cee, para que, aparte, evidentemente, de cumprir o que acabo de nomear, podamos averiguar se eses bens ou aqueles bens ou inmobles polos que a Igrexa debería pagar, non? Debería pagar imposto, falo do IBI, por exemplo, aqueles que deberían de pagar e non o fan. Se cadra non os hai, pero se os hai, sería interesante sabelo para pois executar ese pago, non? Para facer executar ese pago. Porque hai unha sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea de 2017 que proíbe exonerar do abono de tributos en actividades económicas lucrativas, non? Por tanto, se hai bens inmóveis da Igrexa que se estén usando no Concello de Cee de maneira lucrativa, e podríamos discutir incluso se os templos se usan para eses menesteres, pero sin entrar nisso, verdade, se outros bens inmóveis se usan para iso, sería o facerlle pagar os correspondentes impostos, como se fai en outras cidades grandes, todo se hai, isto non é verdade. E tamén anunciamos que en vindeiros plenos, cando poidamos, traeremos unha iniciativa a este pleno para que saia daqui un acordo no que se lle reclama ao Estado español que faga todos e cada un dos cambios precisos nas leis, na famosa lei de mecenado na que a Igrexa se escuda para non pagar os impostos, ou incluso nos concordatos firmados ca Santa Sede, para que a Igrexa, evidentemente, tribute como todo mortal, non? É unha pena que teñamos que usar, de verdade, este linguaxe e que tengamos que chegar a este punto, é o noso punto de vista, pero eu creo que a Igrexa hoxe, ou cando sexa, pero hoxe en concreto, se vostede, se todo o que transmitiu vostede na reunión que tivemos a mediodía, que evidentemente non temos por que dudar delo, pois foi así, eu creo que, digamos que, entre aspas, a Igrexa pois declarou certa guerra non a este Concello, e o Concello non pode quedar quieto ante esa maneira de obrar da Igrexa. Por tanto, xa digo, todo isto que lle acabo de dicir, que lle acabo de comentar, creemos, baixo a opinión do Bloque Nacionalista Galego, que sería a maneira correcta de obrar para que vexa a Igrexa que non se pode salir da súa así de calquer maneira. Pues o noso voto tamén vai ser favorable, evidentemente, do que sería defender os intereses dos ceenses e das ceenses. Sometemos a votación. Votos a favor?
Levanta a sesión.